Moitas grazas a todos por vir. Para empezar esta concentración en repulsa ao ataque transfóbico que por desgraza vivimos en Lugo esta semana, vamos a empezar por ler un manifesto que foi escrito precisamente por unha muller trans para denunciar estas violencias que por desgraza son tan comuns e que temos que vivir día a día. Estamos a ver un aumento de violencia LGTBIQ-fóbica na Galiza. Xusto nesta semana, un rapaz gay era agredido en Vigo. Embora, hoxe, imos falar dunha violencia omnipresente. Teño medo. Cada vez que ando nunha rúa escura. Cada vez que noto tensión masculina na noite. E non é soamente o medo que sufrimos todas as mulleres. Soamente, digo, como se un estado de terror machista fose unha cousa pequena. Non. Só é que as mulleres trans temos este medo. E un aínda peor. O que vai pasar cando un mozo ou home... Que vai pasar cando un mozo ou home, espallando a atención libidinal nas nosas direccións, repare no feito de que somos trans? Por que teño que ter medo? Porque a nosa compañeira, pola muralla, tivo que sofrer un momento de terror absoluto, horas horrorosas soa, violencia grave e medo de morrer? Violencia, e a sempre existente ameaza de violencia, define case todo nas nosas vidas. Como vestimos, como andamos, onde imos, con quen podemos socializar, romantizar. A violencia está dentro de nós. Interiorizámola. Non é soamente unha violencia a que temos que denunciar se queremos acabar con todas estas barbaridades. Unha chave para entender o que temos que derrubar está no primeiro artigo que saiu acerca desta violencia. Unha frase repetida en seguintes artigos, noutros xornais, todos falando da condición de transexualidade da moza. Unha condición que a separa de mozas normais. Sí, normais. Estou a empregar linguaxe violenta, excluindo a nosa compañeira e a min mesma da normalidade, porque iso é o cerne. A violencia xa estaba nas palabras, está sempre nas palabras. Está nas palabras de partidos políticos que cínicamente fabrican medo e mentiras, descartando literalmente as nosas vidas na busca do poder. Está nas palabras de certas feministas institucionais no nivel español que nas súas propias loitas de poder, en un intento de parar a despatoloxización do colectivo trans, deshumanizábanos. Está na palabra condición, que nos marca dende o comezo. Por que as persoas cis non teñen unha condición? Porque nós non temos igualdade. A violencia ten raíz en cada momento que alguén emprega as palabras mulleres e persoas trans, separando as mulleres trans da normalidade de ser muller. Hai unha palabra que debería estar nas nosas bocas: cisnormatividade. A nosa sociedade normaliza a maioría, cis, persoas que non son trans, e marca o resto de nós como inferiores. Describe un mundo en que non existimos. A violencia, o asasinato, a ameaza, veñen da combinación fatal de cisnormatividade e sexismo. A crenza de que a masculinidade ten o dereito de empoderarse físicamente por cima doutras, en combinación coa idea de que as mulleres trans non somos mulleres. Simplemente somos as máis dignas de violencia. Aquí na Galiza, as persoas trans máis vulneráveis somos mulleres, e as mulleres máis vulneráveis son as migrantes. Todas as jerarquías de poder matan.
ata que desmontemos totalmente a cisnormatividade, a ameaza estará. Din que temos unha condición. Pois, temos condicións. Temos condicións para os xornalistas que aprendan a tratarnos con igualdade e dignidade, ensinando o que é ser trans, o que é a cisnormatividade, aprendendo como e por qué estes mesmos xornalistas tamén sementan a nosa violencia coas súas palabras. Na nosa sociedade estamos infantilizados, mas podemos falar por nós mesmos. Temos unha asociación aquí na Galiza, Amizando, falade connosco, non nos ignoredes. Temos condicións polo sistema de xustiza. As nosas vidas son unhas das máis precarizadas. Vos tamén axudades a criar este mundo en que andamos con medo. As nosas vidas non valen menos. E temos condicións para todo o mundo. A violencia non vai parar até desnormalizarmos as persoas cis. Até mudar toda a nosa maneira de falar de homes, mulleres, corpos, persoas non binarias, sexo, xénero, todo de formas que deixen de borrar a existencia de persoas trans e non binarias. E posiblemente, o máis radical, temos condicións para nós mesmos. Mentres o mundo cis está desnormalizándose, tócanos aprender que temos valor. Non temos que tentar ser normais para ter valor, porque o trans é lindo. Non temos que copiar un mundo que non fixo espazo para nós. O noso traballo é algo que solamente nós podemos facer. Tócanos criar unha cultura trans sen patologizar, desde o automor. E para a nosa compañeira, recuperando, non temos condicións. Só temos amor sen condicións. Enviamos toda a forza e poder e amor que temos. Amor, igualdade, humildade, traballo. Con estas ferramentas podemos derrubar o mundo de violencia que andamos cada día.